Internacional dos Dereitos do Neno. Sabedes que un dereito é algo importante que ninguén che pode quitar, que temos todas as persoas dende que nacemos. Ti tamén. Pero ademais temos os deberes. Sabedes que un deber son normas ou regras que as persoas temos que cumprir para poder vivir en sociedade. Dereito a la vida. Deber de protexela, non realizando accións que poñan en perigo a nosa vida e a dos demais. Dereito a ser chamado por o nome e apelidos para ter unha identidade. Deber de chamar os coñecidos polo seu nome sen engadirlles calificativos ofensivos. Dereito a sentirte querido dentro de unha familia. Deber de corresponder con amor a cuidanos que dentro da familia. Dereito a vida digna. Deber de manter limpa e ordenada. Dereito a unha alimentación saudable. Deber de alimentarnos sanamente seguindo as recomendacións de que nos aconsella ben. Dereito a atención médica cando estamos enfermos. Deber de guiar as especificacións do noso médico. Dereito a educación e a ter o necesario para estudar. Dereito a educación e a ter o necesario para estudar. Deber de respetar ao mestre e aos nosos compañeiros estando dentro na aula e realizando as tarefas asignadas. Dereito a dicir o que pensamos e sentimos. Deber de respetar as opinións dos que non pensan igual que nós. Dereito a ser protegido contra o abandono e a explotación. Deber de non abusar dos pequenos e indefensos. Dereito a vivir seguros, sen importar a cor da pel, a raza, aspecto físico. Deber de respetar as normas establecidas.